Un día, os océanos tiveron o ardente desexo de unirse, de combinarse e fundirse nun só. Levaban xa moito tempo bañando os continentes, e cada un era fiel reflexo das culturas que fluían entre as súas augas, culturas que xa non tiñan segredos para eles e que, aínda sendo moi diferentes entre sí, compartían a súa sensibilidade hacia moitas disciplinas, como a música, a pintura, a escultura, o deporte. Decidiron, polo tanto, que o mellor lugar para converxer sería aquel que puidese integrar o maior número de culturas, un lugar de tolerancia e protexido de toda tempestade. Debatiron moito e o océano Atlántico faloulles dunha bela ría, situada ao seu carón. Unha ría resgardada todo o ano de intemperie, unha ría engaiolante que fora protagonista de moitas lendas, dende os tempos dos grandes emperadores romanos ata as fábulas de Xulio Verne. Unha ría que alberga unha cidade moderna aínda que confonda as tradicións. Unha cidade de apertura e de tolerancia, onde todos son benvidos, en a que se di que todo é posible. Deste xeito, todos os océanos e todas as culturas mestúranse hoxe, dando lugar a unha pequena e suave onda que acaricia a ría de Vigo e que debuxa unha deliciosa criatura marina, na enigmática e sempre acolledora cidade de Vigo. Unha cidade posuidora dun carácter flexible que permite a esta onda convertila delicadamente nunha fermosa U, símbolo da Universiada. Estamos, polo tanto, diante dun Vigo, cidade que acolle e que espera, coa emoción e a suavidade da súa ría, albergar o seu evento deportivo máis importante, a Universiada 2013.